programa ofrecido por... Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Nin tal, debemos dir a pinza e vamos. 5, 2... Señoras, señores, amigos e amigas, gracias por estar aí, benvidos. Empezamos unha nova edición de Falemos e lle damos a boa noite e a benvida a Julio García Comesaña, ex conselleiro de Sanidade e viceportavoz do Grupo Popular no Parlamento de Galicia. Moi boa noite, benvido, como estamos? Moi boas noites, moi ben. Bueno, ahora que eu lle decía antes que todavía ten ese perfil de conselleiro, porque leva solo 9 meses como viceportavoz, logo falaremos moito de sanidade tamén e dentro dos orzamentos, pero como está vivindo un home como vostede, digamos que a situación política que está producindo en Madrid? Porque esta semaniña é das de AUPA, Bueno, levamos unhas cuantas semanas, non? A mí o que me preocupa é esa polarización, non? Que parece que todos temos que ser dun bloque de outro, incluídos algúns medios de comunicación. Creo que, bueno, as cousas están pasando en Madrid non teñen... A min, que empecé a seguir a política hai moito tempo, non? De moi novo, pois a verdade é que non podo entender que hubiera pasado tanto na política nacional como na alguma política internacional que hubiera pasado con cousas parecidas a estas hai 10, 15, 20 ou 30 anos, non? A verdade é que é sorprendente as cousas que pasan e sobre todo chama a atención a escasa repercusión que ten, non? É como se todos nos acostumbráramos a un nivel de intervención, un nivel de polarización tan alto que como estuviéramos inmunizados, non? Eu estou realmente preocupado pois, por cuestións como levamos tempo escoitando, non? Esa intervención do fiscal xeral do Estado de xeito claramente político, ou esa relación entre a muller do presidente do goberno e os seus negocios privados, non? Que no peor da situación aínda vemos na India pois presumindo e volvendo outra vez a ir á universidade e coas empresas de innovación da India, non? Bueno, é como se non fóramos aprendendo, ou por suposto todo o que ten que ver co caso Ábalos, co caso Coldo, con xa non sei que nombre poñerlle, é realmente sorprendente, non? Parece que a veces todo o que pode suceder non é que suceda, senón que é peor todavía, non? Claro, pero aparte o caso do fiscal xeral do Estado é un contrasentido, non? Porque o que ten que vixiar claro, precisamente bueno, eu creo que a ver, hai casos moi parecidos como o propio CIS, non? O sea, chegar a controlar os resortes do Estado, non? A Fiscalía Xeral, o Centro de Investigacións Sociolóxicas, outras moitas, a Televisión Española, bueno, utilizalos co único fin de perpetuarse no poder. Este é o resumo, igual que se utiliza o Parlamento nese mesmo sentido, non? Con ese goberno tan raro, non? Con alianzas tan críticas como que teñas no mesmo grupo de votación, pois un partido é o seu contrario, non? O PNV Bildu ou Esquerra Junts, pois todos xuntos con un único objetivo que Pedro Sánchez siga sendo o presidente do goberno. Bueno, pois como digo, hai elementos do Estado que esa intervención vai se producindo pouco a pouco, e os resultados vemos aquí. No caso do fiscal xeral do Estado é claramente o uso dunha ferramenta do Estado
con intereses políticos. Se dixo cando apareceu ese famoso correo, algúns sectores non veían maior importancia, seguro que non fora él, seguro que accederan a de personas a conta de correo. Bueno, pois ao final o tempo vai pasando e se confirma o que moitos sospeitábamos, que é un uso partidista dunha institución pois que deberá ser tan respetuosa como a Fiscalía Xeral, non? E que ao final, según algúns, todo o mundo minte, non? O sea, non se sabe onde está a verdade, non se dan explicacións e se descalifica o adversario, ou o contrario. Bueno, eu decía que antes había un nivel de tolerancia na sociedade, ¿no? En todo o sentido máis amplio, no Parlamento, nos medios de comunicación, na sociedade, ¿no? Creo que ese nivel de tolerancia, por distintos motivos, está pues, altísimo, entonces pode case pasar calquera cousa que toparemos alguén que justifica eso, ¿no? Pois se o fiscal xeral do Estado utiliza un documento privado dun cidadano ou a ministra de Facenda, porque hai que recordar que a primeira que falou desto foi a ministra de Facenda. María Jesús Montero. María Jesús Montero, se utiliza isto, escoitamos que hai xente que dice, bueno, pero é importante desmentir un bulo. Non. Son unha mentira. Non se pode facer calquera cousa para calquera cousa, non? Hai cuestións que non se poden... Pois sí, é como, si eu decía, si Tezanos se lle ocurre facer unha enquisa para ver como afecta o caso Coldo ao Partido Socialista e dice que incluso gana 5 puntos, bueno, pues, o vemos con normalidade. Eu creo que estamos, eso, con un nivel de tolerancia e de reactividade, non? Que é un pouco, creo que é unha cuestión que temos que... Isto como cando deixa de facer exercicio, está na casa e entonces cada vez lle costa máis facer algo, non? Pois eu creo que estamos nesa situación, estamos como nun sofá e nos costa reaccionar, non? Eu creo que, bueno, terá que pasar algo para que nos levantemos do sofá e digamos, hasta aquí chegamos, non? A mí realmente me sorprende ese nivel de tolerancia que temos tan alto. Pero hasta nunha desgracia como é a Dana, de Valencia, hai un choque ideolóxico político, de intereses políticos. Sí. Bueno, é todo... A ver, eu nese caso sentíame bastante... E estamos poñendo mortos encima da mesa. Sí, eu decía que me sentía bastante identificado co que estaba pasando coa Dana polo que pasou coa pandemia, co COVID, non? Claro. Foi exactamente o mesmo exemplo. Un goberno que non fai o que ten que facer, que deixa que un vaya adiante, a ver, vai ti a ver que pasa, e si te sale ben, gracias a min, e se te sale mal, estou aquí para decir que o fixeche mal, non? O modelo da famosa cogobernanza que decía o señor Sánchez na pandemia, que non hai moito tempo, é o modelo que utilizou aí. Seguramente na Dana, pues, bueno, primeiro, para min, máximo respeto a todas as víctimas, claro. E sobre todo ao que deixou, non? Porque eu costa-me imaginar o que ten que ser aquel ahora mismo. Un mes despois... É o que queda, Eu creo que e hai xente que todavía ten, digamos que a lama na casa. Sí. Bueno, os negocios na Albufera, o sea, 2000 e pico negocios. Efectivamente, os coches, en fin, todo. Eso creo que a magnitude da catástrofe é tal que dá igual o que hubiéramos feito mellor ou peor nese momento. Creo que pero que eu me refería a que se utilización política totalmente. De unha desgracia, porque podemos admitir que hai un accidente, logo xa buscaremos quen tuvo máis responsabilidade, pero logo que hai un accidente habrá que salvar a situación. Totalmente. Mira, eu falaba co conselleiro de Sanidade de Valencia, falei en varias ocasións, e nos primeiros días me decía que estaban saqueando as farmacias, e falábamos de que era unha cuestión casi de orden público en aquel momento. Eu dicía, bueno, terá que intervir a policía, o exército, claro. E ao menos dar unha cousa que básica que é seguridade, que bueno, moitas cousas me sorprenderon, pero cando veías a unha persona co seu negocio arrasado pola agua e facendo garda pola noite para que non lle robaran o pouco que lle quedaba. Eso tuvo que ser tremendo. E iso non é unha cuestión de se a mensaxe chegou antes ou despois, que tamén non sei se hubiera cambiado moito, pero sí que esa actuación, ese sentirse solos, hai sitios onde 15 días despois non pasara nadie por ali todavía, non? Entón, eu creo que eso habría que ter sumado, e non eso de si necesitades algo, pedídemo, non? Eu creo que foi un exercicio, bueno, de total irresponsabilidade. Insisto, como nos pasou coa pandemia, que é exactamente o mesmo patrón, non? Na pandemia non lle saliu ben ao presidente do goberno, creo, francamente creo que non lle saliu ben, e volveu a repetilo. Para máis, bueno, aínda pretendía salir deste proceso con unha ministra elevada a comisaria europea e salir de rositas. Bueno, afortunadamente iso non foi así, pero aínda queda moito, eso todo, queda moitísimo traballo por facer en Valencia, moitísimo. En fin, e se vemos a Galicia, como está a política en Galicia, señor Comesaña? Bueno, en Galicia veño ahora mesmo dunha sesión da Comisión de Investigación, no, dos contratos públicos do Sergas, e o que vexo pois, é un bloque totalmente entregado de novo ao señor Pedro Sánchez. Algún día nos explicará o bloque que lle debe a Pedro Sánchez
para ter que facer este papelón, non? Porque igual que cando surdiu o tema do informe de Facenda, non? Da parella de Isabel Díaz Ayuso, cando apareceu toda a problemática de Begoña Gómez, pois aquí Pedro Sánchez tocou arrebato e tocou buscar o que fora, pois neste caso no pasado de Núñez Feijóo. A Comisión de Investigación ten o obxectivo, o encargo do Partido Socialista, neste caso o Bloque, de que demostre que Feijóo era un mal xestor. Claro, se lles ocurre ir á pandemia, donde foi claramente un exemplo de boa xestión e a máis se puso frente, facendo comparacións, por exemplo, co tema da Dana, a presencia de Feijóo en todos os aspectos da pandemia foi exemplar. Os resultados da pandemia en Galicia foron exemplares tamén, os mellores de todo o Estado. E claro, aí hai pouco que rascar. Ou falar do Álvaro Cunqueiro, un hospital que tomada a decisión fraga de construílo no ano 2005 e que pasan 4 anos de bipartito e o que hai é un campo de berzas sin nada máis, bueno, pues eso, cando Feijóo chega e o ve, pues fai un hospital que hoxe todos coñecemos, non? Tamén os veciños da comarca de Ribadumia e arredores que tamén teñen que ir a veces ali e poden comprobalo de primeira man, non? Entón, bueno, o encargo que ten o Bloque é demostrar que Alberto Núñez Feijóo é un mal xestor. E a cambio, pois non sabemos moi ben que lle dá o Partido Socialista ao Bloque, pois probablemente seguir prestándolle votos como nas eleccións anteriores autonómicas, e bueno, pois ese é o panorama, non? Un Bloque totalmente entregado a Pedro Sánchez, un Partido Socialista pois realmente con unha representación moi baixa, 9 diputados, e sobre todo, bueno, o que ten esta legislatura en Galicia é un Grupo Popular moi forte, con 40 diputados, que afortunadamente pode tomar decisións como aprobar un presuposto en tempo e forma como estamos estes días traballando nel, tomando decisións nos ámbitos que realmente lle importan a xente, en vivenda, en sanidade, en educación, bueno, facendo que os galegos e as galegas teñan todas as ferramentas, non? Para, nun contexto complicado, como foi dos últimos anos coa inflación, por exemplo, pues, poder tomar medidas fiscales, por exemplo, para que a xente pagara menos impostos e poder, bueno, pues, dedicalo a invertir ou axudas en moitos ámbitos. Eso é o positivo desta etapa, non? Que temos un Partido Popular forte, un goberno estable e que traballa. Pero que tamén hai crispación no Parlamento e entre as forzas políticas, non? Bueno, a ver, o que digo, hai un papel do Bloque traballando estrictamente para Sánchez, unha inacción do Partido Socialista deixando que o Bloque ocupe ese posto e lle preste a súa representatividade e, como digo, por outra banda, hai un Partido Popular forte que non se deixa afectar por esa situación e que traballa como os galegos nos encargaron o pasado 18 de febreiro. Aí enteraríamos cales son un pouquiño as prioridades do Partido Popular e do Goberno da Xunta de Galicia, non só as levadas a cabo neste ano, sino tamén un pouco as que se plasman nos orzamentos que xa están aprobados e que entrarán en vigor o 1 de xaneiro. Imos por capítulos, se lle parece, ou cales serían un pouquiño os 3 pilares que se montan, nos que se basa na sanidade, na vivenda e... Bueno, eu creo que en xeral no ámbito social, non? Creo que estes presupostos que son récords, claro, a oposición sempre dice, bueno, que sempre decides que son récords, bueno, pero hubo un ano que foron a menos, que foi no ano 9, non? Cada ano fais un esforzo máis grande pois, por xestionar ben, e dende logo este ano temos que xestionar casi 15.000 millóns de euros, non? Que efectivamente é unha cifra récord. Deses casi 15.000 millóns de euros, a porcentaxe máis alta dedícase ao gasto social. Moitísima proporción dese presuposto vai ser dedicado á sanidade, á educación e á política social, non? E este ano co engadido da vivenda. Non este ano, sino hai un objetivo de legislatura. Creo que a vivenda todos temos claro que é un problema, especialmente para xente máis nova e especialmente en algunhas partes de Galicia, non? E hai un compromiso de que as 4.000 viviendas de protección pública que temos en Galicia se dupliquen e pasen a ser 8.000. Por lo tanto, hai que construir 4.000 vivendas nesta legislatura. Xa se está a facer, hai en este momento 1.600 vivendas de protección pública en construcción e o objetivo é facer pois hasta as 4.000 novas, casi 3.500 vivendas máis. Está traballando intensamente, xa se constituiu unha axencia para a vivenda pública. Está se traballando pois, intensamente, como digo, tanto en Vigo como nas grandes cidades. Digo Vigo porque onde falamos no caso de Navia, que están a construirse 700 vivendas de protección, tanto protección pública como protección autonómica, bueno, pois para, entre todos, traballar nese ámbito como é o da vivenda, non?
con cuestións tamén que afectan a fomentar que aquelas persoas que teñan vivendas vacías, sin valeiras, sin uso, pois fomentar que expoñan no mercado de alquiler, como digo, traballando na construción de vivenda nova, favorecendo a rehabilitación, recuperando esos esqueletos, poñendo axudas encima da mesa para que se poidan adicar ao menos o 50% a vivenda pública. En definitiva, moitas medidas para conseguir, sobre todo que a xente máis nova non tope na vivenda un problema como ahora realmente é un problema que ocurre en Galicia e ocurre, por desgracia, en todo o Estado, eu diría que en toda a Unión Europea, non? Creo que do ano 22 que hai unha normativa da Xunta de dar máis garantías ás vivendas públicas desde que pasan de 30 a 50 anos, non? Sí, bueno, hai incluso... Porque eso é importante tamén, non? Na Lei de Medidas incluíese unha disposición que establece o carácter permanente das vivendas de protección oficial, aquelo de que ao pasar un tempo xa non se poidan vender en mercado libre, sino que manteñan ese carácter público. Que non entra a pillería, non? Efectivamente, esa medida está posta na Lei de Medidas que aprobaremos, se todo vai ben, pois en un par de semanas establecerase ese novo criterio. En definitiva, moitas medidas, decía eu antes, xente que ten unha vivenda e necesita mellor unha pequena reforma para facelo, bueno, pois hai ata 9.000 euros de axudas que se van poder conquerir para poñer en marcha esas medidas, esas vivendas, ou, por exemplo, ata un desconto de 500 euros no IRPF por cada vivenda que se poña no mercado, eso sí, sempre que o precio dese alquiler non supere os 700 euros, é dicir, non é para vivendas de luxo, como se sucediu, sino que é para vivendas, bueno, pues, ordinarias, digamos, que podamos ter pues, nos nosos entornos e que ahora mesmo estén vacías. É certo que en Galicia, ainda que a oposición se encarga de decirlo o contrario, outro día tuvemos na Comisión Primeira a comparecencia do Fiscal Superior de Galicia e nos daba o dato de que en Galicia cada día hai 2 ocupacións con violencia. Isto seguramente, entre outros, é un dos motivos para que a xente lle coste máis poñer a súa vivenda en aluguer. Entón temos que traballar primeiro contra esa ocupación ilegal e tamén dando seguridade xurídica e económica a que a xente poida poñer esas vivendas en alquiler. E que eu creo que é un freno dos importantes. É importante. Seguramente non hai un único motivo, igual que nos decimos que as vivendas de uso turístico non son a causa fundamental da situación do alquiler. En algún sitio pode axudar, pero non é o motivo fundamental. É un conxunto de cousas, non? Pero fundamentalmente o alto número de vivendas vacías que temos na nosa comunidade autónoma. Entón hai que promover medidas para que esas vivendas non estén vacías, estén a disposición. E que o dereito sea do propietario, non do ocupa, non? Ou do inquilino en las condicións normales. Tamén, evidentemente, como digo, hai moitos factores e tamén hai que evitar a especulación e evitar o abuso, non? Pero supoño que hai un punto intermedio en esa liña na que van os presupostos. Logo decía que no ámbito da sanidade, bueno, pois é seguir consolidando a que creo que é a mellor sanidade que tuvemos nunca e unha das mellores sanidades que hai no Estado español, non? O demostran os números de lista de espera, que evidentemente nos gustaría que foran menores, pero Galicia ten a día de hoxe a cuarta menor dato de espera media cirúrxica, non? Solamente por detrás de Madrid, de País Vasco ou de Navarra nestes momentos, non? Co cal, bueno, creo que aí se está facendo un esforzo grande, levanos facéndose, para que os pacientes que teñen que operarse se operen, sobre todo nas patoloxías críticas. Eu destacaría que no ámbito das prioridades 1, os procesos oncolóxicos, Galicia está nunha media de 20 días de demora media. Este é un número moi bo, que hai que seguir mellorando, por suposto, pero que nos coloca moi lonxe, por exemplo, dos 120 días de media que hai en todo o Estado español. Galicia está no rango dos 60-65 días, 70 en algún caso, pero que digo, na media do Estado está en 120, non? Entón, bueno, creo que hai que seguir investindo, sobre todo en vacinas. Galicia ten o programa de vacinación máis completo do mundo, isto podemos decir con total seguridade e convencimento. Hai que seguir mellorando o programa de vacinación, por suposto. Todo o tema de diagnósticos precoces, os cribados en Galicia son fantásticos, tanto nos ámbitos oncolóxicos como ese cribado neonatal, que somos das unidades autónomas que máis patoloxías criban nos nenos recén nacidos. Estamos traballando pues, en proxectos piloto de cribado de cancro de próstata ou cancro de pulmón, por exemplo, ou ese maravilloso proxecto Xenoma Humano que nos vai permitir adiantarnos a patoloxías que ademais podemos actuar sobre elas. E logo, por suposto, sin olvidar as infraestructuras, estamos facendo pues, aquí al lado en Pontevedra, pues, traballando intensamente nesa ampliación do Hospital de Montecelo, que vai colocar pues, como un hospital dos referentes, ¿no? Na sanidade pública española, con investimentos importantes. Vais a poñer en marcha un servicio de radioterapia por primeira vez, ou de medicina nuclear, que non había
na necesidade que había que ir a Vigo, eso vai sin dúbida beneficiar os veciños da comarca, pero, bueno, todas as melloras que vai ter ese novo hospital, pero non para aí, pois seguimos traballando no Hospital de Ourense, no Hospital de Ferrol, no magnífico hospital que se vai configurar na cidade da Coruña, que necesita tamén un hospital novo. En definitiva, traballando no ámbito hospitalario, traballando na atención primaria. Aquí nesta comarca temos actuacións pendientes, o Centro de Saúde de Meis, o Centro de Saúde de Vila García, bueno, hai moito traballo nesta zona tamén para seguir traballando coa primaria, e o máis importante, os profesionais. Temos un problema importantísimo. Como se contempla nos orzamentos para poder ampliar, lóxicamente, o cuadro médico? Bueno, nos, como decía un conselleiro de Sanidade socialista de Extremadura, non é un problema que non se resolve nin con todo o ouro do mundo, non? Temos un problema de falta de profesionais, efectivamente, nomeadamente no ámbito da atención primaria, da especialidade de familia comunitaria, e un problema que ten unha solución que é formar a máis médicos. Subílanse un número importante deles, médicos que entraron hai 30-35 anos no sistema, e que agora pues, temos un requerimentos de formación moi específicos, moi bons, moi garantistas, e que temos que ser capaces de adaptar esta situación. Nos levamos, dende o ano 2018, pedindolle ao Ministerio de Sanidade que ten competencias para poder formar a máis médicos, que se dé cuenta do problema, o coñecen, porque eles gestionan a sanidade pública de Ceuta e Melilla, por exemplo, ou os cárceres, e aínda que o están vendo, pois miran para outro lado. O que teñen que facer é, de xeito consensuado, ofrecer máis plazas de formación, poder formar, nós pedimos 1000 médicos máis cada ano. Cada ano en España formanse 2300 médicos de familia. Creemos que a situación, e así o reflito o informe do Ministerio de Sanidade, que di que faltan 4000 médicos de familia en España, pois temos que durante 4 anos, en vez de formar 2.300, formar 3.300 durante un tempo para correxir todos esos profesionales que fixeron un traballo excelente e que están a facer, moitos deles prolongándose de xubilación hasta os 70 anos, utilizando a xubilación activa que a pediu Galicia e acadou, e, bueno, pues, son maneiras de sustentar a situación, pero o problema é que resolvelo formando a máis, e a solución a temos dende o ano 18 encima da mesa. Que fixo o goberno de Pedro Sánchez, pois mirar para outro lado, seguramente porque pensa que cando peor lle vai a sanidade pública, mellor lle vai o Partido Socialista. É un problema das comunidades. Efectivamente. Eu confío en que eso cambie en algún momento, e que o Ministerio de Sanidade... E como veño o de Muface, madre mía. Bueno, o de Muface, eu teño que decir que é un problema... O problema de Muface é un problema estrictamente de xestión do Ministerio de Función Pública. Algúns pretenden meter nun problema sanitario, que o é, pero un problema de xestión do Ministerio de Función Pública. Mire, se eu saco un concurso e me queda deserto, non é un problema de outro ministerio, é un problema meu, que non dotei suficientemente ese contrato. Pois o que teño que facer é dotalo económicamente e volver a licitalo, que por certo que está facendo o Ministerio de Función Pública. Pero en medio desto non pode aparecer unha persona de pura ideoloxía como Ministro de Sanidade e decir que o problema é que teñen que irse á sanidade pública. Mire, como digo, isto é un problema de xestión. Os funcionarios, que son os primeiros que teníamos que pensar neles, queren estar no sistema de Muface, o que queren é que o Ministerio correspondente resolve un problema de xestión. Non hai que ver para outro lado, é un problema estrictamente do Ministerio de Función Pública. A xestión que é tan importante en todos os ámbitos e en todos os campos, non só con dotación económica, que sempre será menor que da desexada, como se xestiona, que problemática ten a xestión da sanidade en Galicia coa dispersión, coa avellentamento, e donde, bueno, pois, casi todo o mundo ten aproximadamente media hora, ten que ter un hospital comarcal, ou un centro de saúde, ou un ambulatorio. Todo isto, lóxicamente, leva infraestructuras, leva dotacións, leva, non? O sea, aumenta o coste. Bueno, eu creo que dese presuposto que falaba antes de casi 15.000 millóns de euros que temos este ano, pois bastante máis de 5.000 millóns de euros corresponden á sanidade, o 42% do presuposto. Este é un exemplo claro da importancia dos gobernos da Xunta á sanidade, non? É certo que levamos anos elaborando unha rede pois, moi capilar, non? Temos, ti decías ben, nós prácticamente temos o 90% da población ten un hospital de referencia en menos de 30 minutos. Eso é un dato importante, e aquí son fundamentales os hospitales comarcales como o do Salnés, excelente hospital comarcal, pero tamén o do Barco Valdeorras, o de Barbanza, todos os hospitales, esa rede, que ademais
a pesares de todas as críticas que tuvemos, os integramos de maneira moi ben estructurada con hospitales de referencia máis grandes, por exemplo, San Lesco de Pontevedra, facendo o que se chaman áreas sanitarias, de xeito que, por capilaridade, temos especialistas accesibles en todo o territorio. E logo temos tamén unha excelente rede de centros de saúde, temos 460 centros de saúde, somos en proporción a comunidade autónoma que ten máis centros de saúde, porque precisamente a nosa población está moi dispersa. Esa estructura está feita, as plazas as temos dotadas, o que nos falta son, especialmente, como decía, no ámbito de atención primaria, eses médicos, sobre todo cando subida. Eu creo que a percepción da población xeral é que temos un excelente sistema sanitario no ámbito hospitalario, sin ningún tipo de dúbida, decía antes, cando alguén ten un problema grave o que pensa na pública. O que si non está fallando é esa sustitución deses médicos de primaria. Temos un centro de saúde que ten 3 médicos, xubilase un, quedan nos 2, non topamos a nadie que vaya para ese centro, e deses 2, un colle unha baixa, nos queda un. Temos un problema serio. A pesar de todo, teño que decir que a vontade de colaboración de todos os médicos, ese que queda solo ou os 2 que quedan, de cubrir con prolongación de xornada, con intersubvencións, está sendo excelente, e gracias a eso o problema minórase, pero é certo que temos que ir á solución definitiva. A solución definitiva é ter máis médicos de primaria, é iso que levamos tempo pedindo. Se en Galicia tuveramos a día de hoxe 200 médicos de familia máis dos que temos ahora mismo, sería, sin dúbida, a mellor sanidade do mundo. Como non temos 200 médicos, temos que, apoiarnos moito neses médicos que temos traballando xa con plaza en propiedade. Por certo, se fala a veces da precariedade, a atención primaria ten unha das porcentaxes máis altas de xente con plaza en propiedade, tanto médicos como enfermeiras, como o resto de personal administrativos, técnicos, auxiliares, todo o mundo facendo un traballo excelente, pero, o que digo, que nos falta son sustitutos cando algún destes se xubila ou colle unha baixa, non? Señora Comesaña, facemos un alto no camiño e continuamos en un momentiño? Estupendo. Pois vamos a facer un pouquiño de caixa e escoitamos os consellos comerciais e domando os patrocinadores, volvemos un instantiño e continuamos co señor Comesaña analizando a situación e a política desta comunidade autónoma e o que nos atoca dentro da nosa área de cobertura. Programa ofrecido por No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Pois de novo estamos con todos vostedes, continuamos con Julio García Comesaña, viceportavoz do Partido Popular, do Grupo do Partido Popular no Parlamento de Galicia, e estábamos analizando os orzamentos do ano que ven, lóxicamente con anticipo e para boa entrada hai que entren en vigor o día 1 de xaneiro. Analizamos toda a parte digamos que dentro da sanidade galega. Podemos ir ao resto de servicios sociais, entre eles a axuda ao fogar ou novedades ou cousas que poida aportar por aí, e temos que ir á vivenda e temos que ir á parte industrial, que tan importante é, con axudas ao tema do motor, ao sector do motor, que é importantísimo para Galicia.
Ben, no que ten que ver co resto do ámbito social, falábamos antes de sanidade, pero quizá destacar educación. Educación fixose un esforzo moi grande, un acordo firmado cos forzas sindicais, son principais forzas sindicais, neste caso UGT e AMPE, é un acordo importante, sobre todo de ratios de alumnos, non? Que é un acordo que se vai implantar de forma progresiva, que ahora na lei de medidas, pois, digamos que se refrenda, e que vai permitir que nun contexto onde os nenos, pois, por desgracia, disminúen, o número de profesores aumenta, non? Eu creo que é un fito significativo que neste contexto se produzca esa aposta pola educación, non? Tanto é así que os resultados o avalan, non? Estamos vendo estes días resultados pois, do informe PISA destes meses atrás que confirman que Galicia ten uns resultados excelentes. Veíamos estes días os resultados tamén no ámbito da ensinanza de idioma estranxeiro, neste caso de inglés, que tamén Galicia é a comunidade autónoma con mellores resultados do inglés. Bueno, creo que son datos que avalan ese esforzo que está facendo a Xunta de Galicia na educación e que, por suposto, nos anima a seguir nesa liña, non? Logo, no ámbito da política social, bueno, pues, dende logo, é unha cousa super importante para nós, que se reflicte tamén, como digo, nos presupostos, e que ten novedades importantes este ano. Tamén é certo que pois, todo o tema da simplificación do procedimento do recoñecemento da dependencia ou da discapacidade, precisamente estamos todos os días debatindo no Parlamento, na lei de medidas decía mecanismos de facer compatible no mesmo acto a declaración de dependencia e a declaración de discapacidade, tanto a nova declaración como a renovación cando, pues, por algún motivo o cidadán pues, empeora a situación de súpeto, que a veces ocurre, pues tamén poder facer esa renovación de xeito áxil. En eso, como digo, estamos, creo que un feito importante, non? E logo, bueno, pues, seguimos apoiando, por suposto, os servizos de axuda no fogar, colaborando a Xunta de Galicia con unha aportación importante e compensando algún xeito todo o que o Goberno do Estado, dende que se instalou a lei de dependencia, tiña que aportar e que non aporta. É unha reivindicación clásica que lle facemos ao Goberno Central, que dunha vez colabore con ese 50% de financiación que en teoría tería que poñer, non? Non obstante, dende a Xunta de Galicia considera moi importante todo o que ten que ver co servizo de axuda ao fogar e está pues, colaborando coa parte que lle corresponde. En política social, como digo, seguimos traballando pues, intensamente pues, en todo o que ten que ver con residencias, tanto as públicas estrictamente como as que temos conveniadas. Temos que agradecer, por suposto, o enorme esforzo que fai a Fundación Amancio Ortega, que sigue incorporando residencias que logo xestionamos nós, en este caso a través de sistemas de concesión, e, bueno, en definitiva, seguir aumentando o número de plazas cuidando os nosos maiores. Tamén, por suposto, con esa integración dos cuidados entre o ámbito sanitario e o ámbito social. Me falabas dos temas máis industriais. Bueno, eu creo que a aposta pola industria en Galicia é importante, moi importante. Dende logo, todo o que ten que ver coas enerxías para que esa industria poida pues, estar convenientemente suministrada, ¿no? Neste caso de renovables, esa aposta importante polos eólicos, esa estructura de que o 50% do que se produzca se quede no territorio e, por suposto, que sea pues, preferente o suministro ás empresas locais para que efectivamente sexan máis competitivas, ¿no? Creo que os datos a nivel industrial e incluso a nivel de paro en Galicia son bons, son dos mellores datos que temos tido últimamente, pero dende logo hai que seguir nesa liña, ¿no? É fundamental, decías no tema do sector do automóbil, ¿no? A ver se somos capaces de ver por fin esa infraestructura que Stellantis precisa de esa liña de alta tensión. Bueno, está anunciada e prometida, pero vamos a ver si finalmente se pode materializar. Unhas axudas ao sector da automoción que este goberno ten claro que é unha aposta fundamental e, de feito, bueno, falamos de axudas en total ao sector de máis de 80 millóns de euros para dinamizalo e poder facer que a industria automóvil en Galicia siga sendo unha industria referente como é. Claro, e o peso que ten. Pero dentro da industria e do sector industrial, bueno, pues hai moita contestación, bueno, pues na oposición, non só por ENCE, por Altri, polas eólicas, pola enerxía eólica, polos encoros, pola enerxía eléctrica, comumente coñecida. Por onde hai que facer? Por onde van a ir digamos que a folla de ruta? Bueno, eu creo que o demostramos xa neste último ano e hai que seguir nesa liña, non? Eu creo que se declararon proxectos de interés autonómico e proxectos estratégicos, non? Algúns relacionados, como ti ben dices, co tema enerxético, en particular o caso de Altri, non? O caso de Altri é un proxecto estratégico da comunidade autónoma
que, por suposto, ten que ter primeiro todo aval dos técnicos. Estamos nesa fase de que os técnicos traballen libremente, como corresponde, por suposto, e que elaboren os informes necesarios, e se algunha cousa hai que mellorar do proxecto, pois, por suposto, haberá que trasladarlle á empresa, e creo que os galegos teñen que ter claro que si nese proxecto de Altri ou noutros hai algún elemento que é incompatible coa normativa tanto española como comunitaria, dende logo o proxecto non vai ir adiante, ou haberá que facer os cambios necesarios para que se poida adaptar. En ese sentido, total confianza. Hai moita preocupación no sector do mar aquí na Ría da Arousa, Efectivamente, bueno, algúns se ocupan tamén de estender esa preocupación. Eu creo que, o que decía, temos que velar porque ou transmitir esa confianza aos galegos e as galegas de que os técnicos están evaluando o proxecto que presentou Altri, que ademais o presentou, eu creo que nun momento axeitado. Altri non presentou o proxecto en campaña electoral, porque podería parecer que se estaba xogando con un tema electoralista, e unha vez rematadas as eleccións, publicou no portal de transparencia o seu proxecto, que os do bloque decían que leran en moi pouco tempo. Bueno, pues está aí disponible para que quedara a ler, e sobre todo o están leendo e analizando pormenorizadamente os técnicos das distintas consellerías en emitir os informes. Se algún dato, algún parámetro, algunha hipótese de traballo non cumple ou ten algún tipo de risco, eu estou convencido de que os técnicos correspondentes farán ou cambiar ese parámetro, ou correxilo, ou finalmente decir que eso non pode ser. Pero ese análisis está se facendo, eu o que pido é confianza neses técnicos. Mentras tanto, que está facendo o Bloque e incluso o Partido Socialista? Bueno, pois xogar a ambigüedade, o Bloque xogando claramente a desinformación, convocando concentracións donde ás veces van os mesmos sempre. Teño que recordar que esas alegacións que se presentaron eran prácticamente todas a mesma, e seguramente, se analizara de que parte de Galicia son, pois seguramente da comarca do Ulloa moi pouquiñas, ou mellor hai moitas máis en Vigo que na Ulloa, non? Bueno, é o seu papel, o Bloque Nacionalista Galego pois quere eólicas sin muiños, quere fotovoltaicas sin paneles solares, quere empresas hidroeléctricas sin encoros. En definitiva, quere todo, pero ao mesmo tempo non quere nada, non? Nos o que pedimos é que se respete os técnicos, e que creemos que Galicia ten unha oportunidade no ámbito das renovables e en moitos outros ámbitos, pero por xeografía, por ubicación. Mire, o vento é un factor clave, non? Hai comunidades autónomas que están aproveitando esa ocasión, Aragón, por exemplo, para facer ali polos de atracción de sectores como as tecnolóxicas, non? Que teñen no vento, nos metros cuadrados para facer centros de procesos de datos, unha oportunidade increíble, non? Nos temos vento, temos sol, temos mar, temos moitísimas elementos naturales que, con sentido común, con raciocinio, poden beneficiar os galegos e as galegas, e tamén as empresas que poden tamén ter un elemento de competitividade nesa ubicación na nosa xeografía, non? E o sector forestal, que é importantísimo, claro. Por suposto. A ver, volvendo ao tema de Altri, non? Está demostrado, e os datos así o avalan, que Galicia ten capacidade suficiente para producir esa pasta de celulosa, que sería clave nun proceso circular, non? Unha das grandes ventaxes que ten o proxecto de Altri é que seríamos capaces de producir un tecido, o liocel, que permitiría que a industria textil, que en Galicia é o que é, unha empresa de moitísimo puxanza e moitísimo peso, pois pudera nutrirse dese material, non? Aproveitando precisamente esa capacidade forestal que temos, e aproveitando ese eucalipto que en Galicia non somos capaces de obter, de procesar completamente. Hai unha parte importante do eucalipto que se produce en Galicia que se vai fora. Altri ven aquí porque aquí hai eucalipto, non é que cando aquí este Altri hai que plantar máis eucaliptos, non. Os eucaliptos que temos en Galicia son suficientes para que Altri produzca esas toneladas de pasta celulosa, que, por certo, eran os datos que manexamos cando o proxecto se presentou, non? Eu animo a calquera que vexa a proposición non de lei que presentamos no Parlamento antes das eleccións, onde se fala dos empregos que vai producir Altri, da cantidade de celulosa que se vai producir, que son exactamente os mesmos que despois Altri presentou no seu documento, non? Bueno, creo que é unha oportunidade moi boa de facer ese peche do círculo, non? De
de ter unha produción de pasta de celulosa importante que se poda convertir a través dunha empresa totalmente innovadora en tecido e, como decía, alimentar esa industria textil que tan forte nos fai. E os parques eólicos que están, lóxicamente, moitos paralizados pola xusticia, por recursos, por grupos ecoloxistas ou asociacións ou, colectivos e tal, cal é a salida desta rotonda, porque senón, lóxicamente, todo o sector empresarial e as asociacións de empresarios están preocupadas e Galicia está perdendo o tren. Bueno, eu creo que efectivamente Galicia leva un tempo a ralentí no ámbito eólico. Temos ademais un sector de moito coñecemento, temos profesionales moi ben formados neste sector que teñen traballado fora de Galicia e, sin embargo, non podían traballar aquí, non? Eu creo que será un paso importante agora con este novo plan sectorial eólico que está empezando a desenvolverse, tamén co que está contemplado na normativa dos presupostos en lei de medidas para empezar a desbloquear o tema dos eólicos, por suposto, máximo respeto ás sentencias judiciais e tamén, como saben, hai un problema co Tribunal de Justicia da Unión Europea, que hai un problema na interpretación que se pode facer de algúns procedimentos no dar realta aos parques. Confiamos en que ese tema se resolva o máis axiña posible e que efectivamente non teñamos parques pendientes de resolución e que podamos canto antes retomar ese ritmo e que os eólicos sexan, como decía antes, unha oportunidade para os galegos e as galegas e tamén, insisto, para a nosa industria, non? Ter moi preto da ubicación de industrias punteiras fontes de enerxía limpia, renovable, que podamos beneficiarnos, nese sentido vai estas modificacións da lei e do plan sectorial eólico para poder conseguir eses beneficios, tanto os galegos como as empresas galegas. Da industria do metal ou da industria forestal imos á industria da costa. Como está a lei do litoral e en que fase está o proceso do goberno central? Bueno, pois despois dun proceso longo de reclamar unhas competencias que lonxe de ter o apoio maioritario da oposición e do Bloque Nacionalista Galego, por exemplo, non? Un partido que nos di que nunca reclamamos ninguna competencia, bueno, pois despois de reclamalas, obter de entrada ou non do goberno para despois, a través do Constitucional, ter ese respaldo, bueno, pois o que estamos pendientes de pechar esa comisión mixta. Os primeiros contactos non son especialmente positivos, pero confiamos en que, bueno, pues efectivamente esa competencia e sobre todo os recursos para desenvolvela, que ahora están na man do Estado, puedan estar en Galicia e podamos de verdade empezar a obter eses beneficios desa xestión máis cercana que o que pedíamos con esta lei do litoral galega, non? Claro, que tanto afecta, que tanto preocupou a toda a industria e a todo o sector do mar, transformador, depurador, etc. ¿no? Bueno, creo que o sector mar e industria pasou unha tempada realmente preocupada, e nós tamén, dende o goberno e tamén dende o Partido Popular, preocupados con ese bloqueo de moitas situacións que se daban, esas dúbidas sobre as concesións, esas dúbidas sobre certas empresas moi preto da liña costeira, e creo que, bueno, agora hai un horizonte de moita máis confianza, de moita máis seguridade xurídica, e confío en que, unha vez, como digo, esas transferencias e eses medios incorporados ao goberno galego, podamos empezar a verse a unha confianza maior neste sector, en que todo o modelo tradicional de vida galego, especialmente no ámbito da costa, podamos non só mantelo, sino que melloralo incluso, non? E seguimos a horta e o campo e o agro. Aquí temos moito viño, e do bo. Bueno, o viño para nós tamén unha prioridade importante frente a algunha amenaza que tivemos tido por aí de algún ministerio que pretende poñer dificultades no caso do viño. Creo que é un sector importantísimo para nós, tanto para o goberno como digo, para o Grupo Popular. Todas as iniciativas que podemos, dende logo, poñer en valor este sector é fundamental, e dende logo aí vai a seguir estando o Partido Popular, non? Ao lado dos agricultores, ao lado do sector de transformación tan importante, e, bueno, en definitiva, o agro, o sector marindustria, o ámbito forestal, todo eso que fai un pouco a seña de identidade dos galegos e das galegas, por suposto, seguir mantendo, e que esa é unha oportunidade de traballo, por suposto, a gandería, faltaría máis, para intentar tamén que ese é un sector onde a xente máis nova poida engancharse e traballar nesas medidas para que o rural siga sendo rural e non siga avanzando
esa situación de que, ao final, a xente ve nas cidades moitos máis recursos, non? Nos levamos moito tempo traballando en proporcionar calidade de vida e servicios, non? Falábamos antes de sanidade. En calquera dos 313 concellos de Galicia hai un centro de saúde, en calquera dos 313 concellos hai un centro social. En definitiva, bueno, que todos os recursos estén en calquera parte de Galicia e non solamente nas grandes cidades, que tamén, por suposto, porque hai moita xente vivindo aí, pero traballando intensamente en recuperar esas aldeas modelo, falando da vivenda, hai moitas axudas para a realización de vivenda en núcleos allados para promover que a xente máis nova pode ir a estes núcleos e ir recuperando, e dende logo tamén traballamos moito en algo esencial, que é a conectividade. Non podemos falar do medio rural se despois chegamos ali e non hai conectividade. Non hai medio de vida. Claro. Se o rural ten medio de vida e o medio de vida, digamos que é agradable ou sostible, aí vai xente. Sí, pero eu engado unha cousa, que vayas ao rural e ademais podas dende ese posto no rural conectarte ao mundo a través de internet e podas vender os teus servicios ou teletraballar ou muitas máis cousas. Condicións que se estuveras en Vigo ou estuveras nunha cidade. Neso hai un traballo intenso, neste caso da Antega, da Axencia de Modernización, para, bueno, loitar. Hai fondos europeos para isto. É certo que non están chegando como deberán chegar. Aquí, neste caso, o Ministerio quedouse coa xestión destes fondos e nos está costando en algún sitio que efectivamente a fibra de alta velocidade este chegando, non? Pero bueno, vamos a seguir traballando nesa liña. A fibra ou aire, non? Sí, a antena, as ondas. Básicamente a fibra é o objetivo fundamental. Hai un proxecto que se chama Único da Unión Europea para conseguir que todas as vivendas teñan ese acceso. Como digo, temos dificultades en algún sitio, pero aí dende logo vamos a seguir traballando intensamente para que, do mesmo xeito que chega a liña de cobre convencional, podamos ter fibra de alta conectividade e, como decía, que ningún galego ou galega perda unha oportunidade por vivir no rural, non? E que a Galicia calidade que chamamos dos produtos ou dos produtos agroalimentarios ou a lei de calidade alimentaria que, lóxicamente, que nos leva os nosos produtos ou polo mundo adiante, non falemos máis que do viño que podemos ter aquí nestas comarcas, pois é un medio de vida e é un medio de desenvolvemento rural, porque fixe a población, fixe a man de obra, fixe traballo, fixe investimentos, etc. Totalmente. Pero nese sentido, aí a conectividade é unha peza fundamental para, como decías ti, ter as mesmas posibilidades que calquer persona en calquer lugar do mundo, que é do que vai agora. Agora, casi máis importante que as vías de comunicación físicas son as vías de comunicación, neste caso informáticas, non? Virtuais, que son fundamentales para que calquera galego desde calquer sitio da nosa rexión poida competir con calquera. E que vai facer a administración local para baixar impostos, para baixar os trámites administrativos para os emprendedores? Bueno, no caso dos impostos, creo que unha vez máis este ano vai se ver reflectido a política da Xunta de Galicia, do Grupo Parlamentario Popular e do propio Goberno nos impostos. Nos seguimos ano tras ano baixando os impostos. Este ano volvemos a baixar o imposto de sucesións, en este caso engadindo o grado terceiro, en este caso os curmáns, non? Que estén exentos por debaixo deses 25.000 euros, ou, bueno, traballando en reduccións, por exemplo, considerando familias numerosas, as familias con 2 fillos, e múltiples axudas. O ano pasado pusemos as axudas aos coches de segunda man, e, bueno, hai moitas axudas. De feito, dende o ano 2016 levamos conseguido que os galegos e as galegas estén pagando casi 280 millóns de euros menos na recaudación cada ano, non? Ou que en término medio a disminución no IRPF das persoas que fan a declaración en Galicia, este no entorno dos 500 euros menos que hai uns anos, non? Bueno, a nosa política é baixar impostos, pero baixalos especialmente ás clases máis desfavorecidas. Estamos facendo un esforzo moi grande nas rentas baixas por debaixo de 24.000 euros, que é onde está o 60% das declaracións, non? Nós creemos que hai que traballar aí, e o que queremos é que se os galegos e as galegas teñen o diñeiro no bolsillo, o van a invertir onde eles queren. Nós, dende logo, non estamos pola subida dos impostos generalizada a todo o mundo, co argumento de que se hai máis cartos para financiar non sei moi ben que. Nós creemos que os mellores xestores dos cartos son os propios cidadáns, e o que temos que facer son impostos intelixentes e que, vendo como vai cada ano incrementando esa recaudación, ser capaces de decidir onde baixamos, e, como digo, baixando especialmente neses sectores de rendas máis baixas.
Nos queda un capítulo que considero importante, non sei se máis, pero bueno, por lo menos para que nos dé tempo neste bloque de entrevistas, señor Caamaño, que sería a formación e a investigación. A formación, digamos que superior de universidades, etc., que antes creo que non falamos, e tamén a investigación. E a investigación tamén me gustaría que, dado que a nosa audiencia está moi volcada hacia as tres rías, a Ría de Arousa, a Ría de Pontevedra e a Ría de Muros Noia, o que representa a investigación mariña, vale? E os centros que, lóxicamente, están aquí ubicados e que tanta falta lle fai ao sector do mar e ao sector do marisqueo, ao sector da pesca, do mexillón, etc., etc. Bueno, en universidades, se me permites, vou comenzar destacando unha cuestión que é nova, que é o tema das matrículas, non? Bueno, Galicia leva moitos anos, dende o ano prácticamente creo de 2011, conselando as tasas universitarias, é dicir, non incrementando o coste das matrículas, non? Pero este ano foi máis alá e estableceu que aqueles alumnos que superan as asignaturas de un curso, o ano seguinte teñan a matrícula gratuita. Este foi o primeiro ano que se produzo, co cal en Galicia, dende educación infantil ata a universidade, un alumno que cumpla todos os anos co seu cometido, que é estudiar e aprobar, pois pode facelo de xeito totalmente gratuito. Non hai ninguna comunidade en España que teña isto. A primeira é Galicia, por lo tanto, si falamos de aposta polo ensino universitario, que mellor aposta se pode facer que facer gratuitas as matrículas. É dicir, un rapaz pode chegar aos 24 ou 25 anos tendo todos os estudios gratuitos sin ter que ter pagado nin el, nin a súa familia un euro, non? Isto, se o comparamos con outros modelos de sociedade, é algo increíble. Dito isto, creo que temos unha universidade pois a altura das mellores do Estado, evidentemente. Temos 3 universidades dun alto prestixio. Nomeadamente, no ámbito da investigación, eu creo que estamos vivindo unha etapa boa. A mellor que podemos ter, non, sempre hai que mellorar en máximo no ámbito da investigación, pero, dende logo, a situación é moi boa. Mira, eu facía outro día as contas, en Galicia hai preto de 12.000 personas que se dedican de xeito profesional á investigación, ao desenvolvemento e a innovación. Hai máis de máis, non? 12.000 personas, das que casi 7.000 son investigadores puros, o resto son personal de apoio, técnicos, personal administrativo que a administración tamén require, pero un número realmente importante, non? Nunca tuvemos ese número de personas dedicadas a isto, e, bueno, froito deso, pois a verdade é que tanto os institutos de investigación, os sanitarios, os departamentales, como a propia investigación universitaria está sendo referente, non? Estamos sendo capaces de, ademais de facer que o talento volva a Galicia, levamos ahora mesmo prácticamente xa 25 programas oportunios 26, para decirlo con certeza. Oportunios é un proxecto no que recuperamos un investigador excelente que ten un RC da Unión Europea, un recoñecemento de excelencia da Unión Europea, e que estamos sendo capaces de que veñan de volta a Galicia, e non só que veñan eles cos seus fondos de investigación, sino que ademais trayan tras de sí pois unha cultura de investigación despois de ter estado en outros países, e, sobre todo, un equipo e un ecosistema que a larga vai dar resultados, sin dúbida. Comenzamos no 17 co primeiro Oportunios e, como digo, este ano vamos a cadar os 26, non? Creo que unha aposta importante por reter ese talento. E hai, bueno, pues moitas novedades importantes no ámbito do I+D+I. Pechamos este ano o plan previo, estamos diseñando co ecosistema, cos investigadores, coa industria. No I+D+I é fundamental a aportación das empresas, non? No resto do mundo, as empresas privadas colaboran na I pequena e a veces xenera incluso o 60% dos recursos. Bueno, temos que traballar nesa liña e, froito desa aposta, bueno, este ano no organigrama do Goberno da Xunta de Galicia, a I+D+I está no ámbito da Consellería de Educación e Universidades, ten a innovación. Gaín pertenece ahora a esa estructura. Bueno, Gaín este ano ten un incremento dun 14% do seu presuposto, é dicir, estamos nuns valores moi aceitados, deixando ademais unha pequena parte da innovación empresarial na Consellería de Industria por o polo de Rozas e algunha cousa que eles están facendo e que vai seguir, pero, dende logo, a coordinación vai se facer de xeito, como digo, xeneralizado e transversal dende Gaín. En definitiva, unha aposta importante por esa investigación, por esa innovación que comentabas, e especialmente no ámbito do sector primario ou do primeiro sector, non? Que, como a veces algún lle chaman agora,
pois todo o que ten que ver con institutos do mar, o CETMAR, por exemplo, os institutos de investigación agraria, que tamén Galicia os ten moi bons, a relación coas universidades no ámbito mariño son ahora mesmo pois un foco de atracción desa inversión e desa atención que, como decíamos, estamos poñendo dende a Xunta de Galicia. E quedaría unha parte, porque se nos está indo o tempo, e acaba de chegar o presidente do viaxe a Brasil e a chamada aos retornados, non? Bueno, Galicia necesita, non? Sí, a verdade é que temos un problema nós, todo o mundo decíamos antes do ámbito sanitario, pero podíamos estendelo a moitos outros ámbitos, non? É importante retornar, e cando falamos de retornar, teño que ir ao programa Retorna. O programa Retorna é un proxecto moi ambicioso que precisamente consiste en tanto galegos orixinarios como descendentes de galegos poidan poñerse os mecanismos para que volvan. Como se fai? Bueno, pois se fai localizándose en algún caso en orixen, dándolle formación en orixen para determinados perfiles de traballo que nos tenen aquí. Eu coñezo casos de formación que se ten dado ali para profesións concretas que se dá no país de orixen e despois veñen aquí con un nivel de integración e de apoio. Todo o goberno da Xunta traballa pois, para temas de vivenda, para temas de integración social, para temas de educación, temas de sanitarios, para que esas persoas e as súas familias que volvan para aquí pois tean pois, o mellor acollidos posible, non? Incluso pois, con apoio económico en algúns casos e con todas as axudas que temos para todos os que están en Galicia, en particular para os que volven. Creo que un proxecto moi interesante e que está a permitir que un número importante de galegos ou fillos de galegos estén a volver nun momento no que Europa, España e Galicia necesita man de obra pois con formación, non? Claro, incluso moita de la cualificada. Claro. Moita cualificada, sí. Señor Comesaña, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Ten vostede unha última intervención para contar o que vostede queira ou que eu non lle preguntei, ou deixar un mensaxe para a audiencia de Canal Rías Baixas. Bueno, pois, se me permites, agradecervos a Canal Rías Baixas a posibilidade de estar aquí hoxe conservando con vos. A verdade é que eu creo que este tipo de canales máis cercanos, non, á población son fundamentales. Eu creo que unha cousa, falamos ao principio, no, da crispación, do entorno, bueno, eu creo que é importante que os ciudadanos desta comarca e de outras comarcas teñan referencias cercanas que falen das cousas que lle importan, que podan ver pois, aquí opinando veciños ou xente que van a falar das cousas que son máis cercanas a eles, e creo que facedes un traballo importantísimo, bueno, de información, sobre todo, pero tamén de acompañar a veciños como esta comarca, pois, incluso, se me apuras, hasta coa publicidade que facedes das empresas locales, bueno, un ecosistema, unha forma de traballar pois diferente a outras, complementaria. Eu quero darvos os parabéns por ese traballo que facedes e por permitirme, neste caso, que un humilde viceportavoz do Grupo Popular pois te aquí ose contando un pouco o que facemos todos os días no Parlamento, non? E invitarvos, por suposto, a ir ao Parlamento cando queirades, a vos e a calquera da audiencia para ver máis de preto o que facemos ali. Encantado. Como lleva estos 9 meses con este cambio de perfil de ex-conselleiro a viceportavoz? Bueno, eu son sempre optimista e trato de aproveitar calquera ocasión. É un momento excelente para aprender de moitas cousas. Eu ao Parlamento iba pois, cada 15 días cando me chamaban, e agora estou ali máis tempo e podo profundizar un poquinho máis nele. A verdade é que é un mundo apasionante, dende logo ali para axudar os galegos e galegos, en particular os de Pontevedra, que por onde son diputados, que encantados. Bueno, un placer, moitísimas gracias por estar hoxe connosco, hasta unha vindeira ocasión. Moi boa noite, moitísimas gracias. Moitas gracias a vos, moitas gracias. Nos vamos a publicidade e da man dos patrocinadoras recibimos a José Manuel Rosas, presidente da Federación Provincial de Cofradías da provincia de Pontevedra, así que non o perdan. Analizaremos o sector do mar e das cofradías. Hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Si quededes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados.
O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, Xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. De novo con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a José Manuel Rosas, presidente da Federación Provincial de Confrarías e patrón maior da Cofradía de Bueu. Señor Rosas, moi boa noite, benvido, como estamos? Boa noite, bueno, vamos estando. Bueno, como está indo este ano para a Federación e para as cofradías asociadas e pertenecientes a esta Federación na provincia de Pontevedra? A ver, a Federación, bueno, normal, pero claro, cando lle vai mal as cofradías, tamén lle vai mal a Federación. Entón, non estamos no mellor momento nas cofradías. E este ano, como podemos resumir? Este ano 24, estamos a un mesiño de que se acabe. Como podemos resumir este ano? Pois non sei se o quere comparar co ano pasado ou con algúns dos anos, faga algunha referencia ou denos aporte algún dato para que, digamos, que a audiencia poida ter un pouco unha foto. Un ano dos máis complicados porque, bueno, hai que darse de conta que en novembro do ano pasado tuvemos as riadas, unha mortaldad masiva en todas as cofrarías ou en case todas do marisqueo. Iso, pois, cando chove, sempre suele chover sobre mollado. Foi unha campaña nefasta de nécora, o camarón está desaparecido, o polvo, os inicios, pois, bueno, había un atisbo de que iba a ser normal, rematado o mes de xullo, foi catastrófico, a flota parou por falta de recurso e agora mesmo vean a Centola a repetir máis de lo mismo. No inicio dos primeiros días, pois ainda se colleu algo, pero xa se atisbaba que iba a ser unha campaña bastante floxa. Entón, isto se o metemos na cotelera, e hai unha caída de facturación nas lonxas, hai unha caída de ingresos, e, polo tanto, isto está chovendo sobre mollado. É un ano moi complicado. E podemos ir facendo, se lle parece, un pouquiño de avance. Nun ano, as promesas polas administracións autonómica e estatal para axudas á recuperación do marisqueo, como estarían a día de hoxe, un ano despois, que estamos falando, porque de noviembre a noviembre estamos falando dun ano. Bueno, se falamos de axudas polo estatal, pois pasaron sin pena nin gloria, porque vivimos unha situación complicadísima, sigue vivindo unha situación complicada o marisqueo, están tratando de buscar a normalidade, pero hai que darse de conta de unha cousa, que as ameixas non son leitugas, que as plantas hoxe en 15 días e as regas ben, pois as tes para o consumo. E cando unha mortaldade hasta do 90%, hai que facer aporte de semillas, a semilla ten que medrar, ten que coller o tamaño de comercialización, e iso non é da noite pa mañá. E claro, isto, pois, que ven pasando? Que hai xente que o está pasando bastante mal, hai zonas que a día de hoxe, pois, non teñen mercancía case de ningún tipo, e hai zonas que sí teñen mercancía, pero o que dixen antes, ten que medrar, a situación moi complicada. E articularonse axudas por parte da Xunta de Galicia, así que se fixeron, hai un plan de choque para o marisqueo, pero o goberno central eu coido que debería botar un camiño aquí, polo menos ter un guiño co povo galego e sobre todo co sector do mar. Fora solicitada a zona catastrófica. Claro, pero ese guiño, non pedimos unha zona catastrófica, sí que a pedimos, pero xa que non se podía, ou non se daban as condicións idóneas, sí que se deron para outras cousas, que non entendemos, non? Bueno, non vamos outra vez a recordar a derribada dos peles, non? Pero eu digo que un guiño, non? De boa vontade. Eu creo que unha xeneración do pago da Seguridade Social durante 6 mesiños
viña ya este sector como unha bocanada de aire fresco. E non se fixo, desa parte estivemos abandonados. E, bueno, na Xunta, pois, o que articularon as axudas, e, bueno, estáse neso, comprar de recuperación, e isto ten un proceso largo, non é de hoxe pa mañán. Hai xente que o está pasando mal, hai xente que ten que buscar outras alternativas laborales, porque do céu único que chove agua. E xa digo, en líneas xerais, o sector non está atravesando un dos seus mellores momentos. Cando falamos do marisqueo a pé tamén a flote? A flote vive un poquinho mellor ou igual? Vamos a ver, vamos a ir por partes. Si vamos a flote en libre marisqueo aquí na zona de Arousa, os lombos están pechados porque non teñen produto. Creo que o cabío ou o buído, un estaba aberto, aí confundo as zonas, pero un estaba aberto, estaban indo o relojito que lle pechou estes días tamén, e polo cal a meixa rubia aí non hai, e nun outro banco pois teñen moita non, teñen algo, pero non é de talla comercial, polo cal a situación complicadísima. Pontevedra a flote e empeza agora para o mes que ven, e vai a abrir para o mes que ven, non se sabe ainda co que se van a encontrar. E a Ría de Vigo, quen salvou a Ría de Vigo foi o Banco de Cornicha de Bayona, que bueno, que é un banco por sorte que parece que é inagotable, estuvo salvando un pouco a situación, que se non fose por ese banco, o mesmo cos outros, a xente, pois, bastante mal. E a Xunta de Galicia acaba de chegar a un acordo co CIMA e coas Federación Galega de Cofradías para, digamos que, un proxecto de investigación que se chama Ecosistémica 24, que é, en definitiva, para, bueno, estudiar un poquinho que está pasando, que vai pasar e cales son as diferencias que lle afectan ou os diferentes factores que lle afectan a este tipo de bivalvos. Isto está fechado a 22 de novembro esta noticia co CIMA. Como está, digamos, que axudando e como están, por donde van, digamos, que as informacións que lle dá os centros de investigación do mar, as cofradías e, lóxicamente, ao sector. Vamos a ver, a través de Redemar non é solamente ese proxecto. A través de Redemar hai varios proxectos impulsados polas cofradías e outros apoiados polas cofradías. Hai bastantes líneas de investigación, saber o que está acontecendo, como está o sustrato, e un estudio de como está o sustrato, si hai proxectos que a ver se hai nutrientes, si entran nutrientes tóxicos, hai tamén outros proxectos para saber a incidencia dos depredadores. A verdade é que, a ver, estamos vivindo un cambio, que non queira ver, pois eu que coido que é cego, non? E todos os cambios haberá un período de adaptación ou non. Habrá especies que muden. Que se adapten mellor e outras que non. Estáse notando, mira, fíjate, levamos 2 campañas de sarda nefastas. O mellor, a subida de temperaturas das augas e todo isto, pois non se encontran cómodos cerca da costa, buscan outras líneas ou outras rutas para facer a súa ruta migratoria, xa non se arriman tanto á costa, e está pasando un pouco tamén aquí, no Intermareal. No Intermareal hai zonas, nós temos un problema co percebe, por exemplo, en Bueu, e se mirades as noticias, as últimas noticias que hubo, Cangas está preocupada tamén porque tamén empeza a pasar o que a nós xa nos obligou a levar un ano parados no sector do percebe. Está desaparecendo sistemáticamente e non sabemos as consecuencias. Por eso que estes estudios veñen moi ben, e despois teñen que ser estudios que hai que ter moita valentía tamén a veces poñelos boca arriba a realidade do que temos. Haberá ao mellor partes que poidamos revertir as que impón a natureza, somos conscientes que non vamos ser capaces de revertilas, pero eu coido que ao mellor hai algo máis do que impón a natureza. Isto sí que hai que estudalo, hai que velo,
e mirar de melloralo, porque senón o sector desaparece, porque se desaparece o recurso, desaparece o sector. Pero, señor Rosas, todos somos máis ou menos conscientes da importancia socioeconómica que ten o mar e o sector do mar para Galicia. Non se entendería sin. Vostede leva 50 anos, ainda que sea un mozo, leva 50 anos no mundo do mar, non? E está indo ao mar. Hai ciclos ou estamos no peor momento destos 50 anos? Vamos a ver, eu levo 50 anos, non, levo máis de 50 anos. E no mundo do mar. E a verdade é que hubo altos e baixos, sempre, non? Hubo picos na gráfica, claro que sí. Pero non sei se agora mesmo notas estes picos, que son máis frecuentes estes picos á baixa. E eu, sin conocimiento técnico de ningún tipo, pero non sei se che dá algunha autoridade ou non ter 50 e tantos anos de mar, e fíjome nas cousas. E coido que, cando unha persoa está enferma, pois, calquera outra cousa lle afecta ao momento. É dicir, ti, se eres antes unha gripe, non pasa nada, ou COVID, non pasa nada. Pero se tes mal o pulmón, o corazón, os intestinos, e aquilo outro te pilla unha gripe floxa, igual te barre. E este é o mesmo, eu creo que chegou un momento de que convergen moitas cousas. E aí, os estudios son fundamentales, porque eu podo dicir que sabemos moito de mar, sabemos moito de aquilo, pero non, hai unha parte fundamental, que é a ciencia e a bioloxía, que nós non temos idea na maioría dos casos. Entón, aí, esos son, eu creo que a parte científica ten moito que dicir o que está acontecendo, e ten moito que aportar para tratar de revertir o que decía antes, as situacións que nós creamos como ser humano. As que crea a naturaleza, eso non vamos ser capaz, pero o resto é que estamos na obliga, porque senón pouco futuro lle queda a este sector. Como está indo? Bueno, logo falamos un pouco máis do futuro, da renovación, se é que hai, da falta de renovación, non sei se hai falta ou non. Vostede dirá máis despois, pero... Sí, non, se queres ache... Veña. O que compra un barco agora ou é un valiente ou é un demente. Así de claro. A ver. Isto solo é pos veteranos, solo é pos vellos. Vellos entre... No, vellos... Para os lobos de mar. Sempre hai chavales que ao mellor se arriscan, pero, a ver, co panorama que temos, a ver, hai restriccións de todo tipo. E despois estas outras... A normativa administrativa e a normativa chamada comunitaria, iso é unha lousa, non? É máis que unha lousa. Unha mochila que pesa. É máis que unha lousa. Mira, ahora mesmo pechou a Sardiña. E pecha hoxe, precisamente, ás 00 horas. Hoxe martes, sí. Sí. O mar está cheo de sardiña. Eu non sei, a verdade, que dixen antes que a parte científica é fundamental. Pero en Galicia, señor Rosas, deixa que tengo unha cuña. En Galicia somos unha referencia en centros de investigación mariña. Sí, pero, a ver, para poder determinar a biomasa que hai que facer unhas prospeccións. A veces hai que facelas cando hai que facelas, cos medios necesarios e coas persoas con cierta sabiduría en ese tema. Porque eu non quero dicir que un señor que pastorea ovellas non poida torear un toro, pero máis lóxico é que sea un torero. Entón, a mí non me cuadran os números a mí non me cuadran. Precisamente agora para o ano que ven hai unha amenaza de rebaixa hasta do 23%, cando as sardiñas hai sitios que caes ao mar quedas flotando. É dicir que as cousas hai que facelas ben, sobre todo cando se xoga coa economía da xente. A xente non pode, tú non podes mandar a xente para o mar a dicir unha cuota pírrica ridícula que non che dea para vivir. Entonces, que relevo generacional vai haber?
no marisqueo e na pesca artesanal. Quen é o que se mete aquí? Onde tes unha seguridade económica que ti, a fin de mes, vas levar no teu peto, pa túa casa, polo menos 1.200 euros. Un soldiño. Que moitas veces non se levan. Moitas non, moitísimas. E, chegado estas épocas, a veces hai meses que nin siquiera desamarras o barco. Todo isto, esta situación, é un lastre, e claro, leva a xente a desanimarse. Hai xente, lobos de mar, como diste, que están esperando a xubilación. O día da xubilación. É dicir, non, eu marcho, abandono, non sigo. Porque non miran luz ao final do pasillo. E aquí, digamos que fallan... Que partes fallan máis? As condicións do mar ou as normas administrativas, regulativas dos despachos das administracións públicas? Eu creo que falla un pouco todo. E, a ver, estánse dando pasos para tratar de que este puzzle encaixe. Claro. O sector tamén ten que madurar e ser consciente. A veces tenemos que cambiar hábitos e tenemos que decir, oye, mira, temos unha sorte inmensa. Ese é un pastel que está aí. Se cada un pensara de que ese pastel ten unha parte proporcional e que esa parte del, comillas, e que ningún outro lla toque, eso sería fundamental. A autorregulación, que nós mesmos saibamos o que podemos facer e o que non poidamos facer. E non permitamos que algún que fai barrabasadas e o faga. Eso a parte do sector. E despois, a administración ten que saber con exactitude o que está acontecendo e buscar as medidas que hai que medir. E sentarse co sector que sí que falamos moito, estáse buscando, pero hai cousas que son fundamentales. Por moito que fales da regulación, de como pescalo, na época de pescalo, e tal. Ahora mesmo, mira, por ano que ven, o polvo non vai, a parada, o paro biolóxico, sí. Non vai ser para nada como hasta ahora, que se facía unha veda sistemática, pois nada, chegabas ao mes de maio, parabas maio e xuño, ou medio maio e o resto de xuño, e abrías en xullo. E non tiñas en conta que o mellor o 90% das femias estaban ovadas. En xuño. E como este ano, en xullo. Pois non, señores. Aquí hai que facerse un seguimiento a esa pesquería. Buscar o mellor momento. Claro. O mellor momento. Por que? Hai que axudar o recurso. Tanto ou máis que o sector. Porque se despolvo de antes, se non hai o recurso, desaparece o recurso, o sector vaise solo. Entón, todo isto que ahora mismo estamos empezando a coller un engranaje, a tratar de solucionar cousas que antes se facían por sistema sin ter en conta a repercusión, isto é fundamental. É fundamental para manter un equilibrio relativo. O que genera a naturaleza temos lo que dividir e repartir para poder vivir del. E despois, quen nos dá de comer, o bicho, o animal, hai que mirar cando o podemos sacrificar e cando temos que deixar que se reproduza e se desarrolle. E iso tamén o sector ten moito que facer aí, é moito que decir, é moito que aportar. E non só no caso do polvo, senón que cando comemos unha nécora ou unha centola e ven cos oviños, calquera especie, ou camarón que ven cos oviños, que ven coa barriguiña chea de oviños e tal, todo eso, lóxicamente, son futuros especímenes, ou futuras especies, futuros bichos, vale? De nécora, de centolo, de camarón, do que sea, ou da cigala, ou do que sea. E despois... E se trae 800 ovos, pois dos 800 van arriba a 100, pois estamos matando 100. Mira, e dixen antes que non... Pero aí digamos que o mundo científico, os centros de investigación e a Xunta, en este caso que ten as materias de competenciais, ten que ser máis, digamos que máis estricta, ou o sector non quere, non deixa e chora? Vamos a ver. E
Por eso digo que o tema é complicado. É complicado, pero hai que botarlle vontade por todas partes. Pero claro que sí, que a veces hai que ser rigurosos. Hai que ser rigurosos, pero claro, ahora imagínate ti que para agora, pro ano que ven, seguramente o paro sea de 4 meses. Claro, oye, ti non podes dicir a un sector que casi está profesionalizado, porque no Porto de Bueu, como no Porto de Ribeira, noutros portos, hai xente que única e exclusivamente anda ao polvo durante todo o ano. Ao mellor xa se profesionalizou, non mercou outras artes para poder cambiar, que tampouco non é bo, que hai estes basculamentos de flota, e entón non lle podes dicir vaite pa casa 4 meses e espera que che chova. Abre a boca e aliméntate do maná. Salvo que lle fora moi ben nos outros 8. Sí, pero sabemos a situación que estamos vivindo. Por lo cal, hai que axudar nesos casos. Claro que sí, hai que facer unhas paradas, oyes, unhas paradas con protección económica. Sí, por lo menos que o Estado ou a Xunta eliminen os costes, non? Nada máis. E despois, seguridade social, sí, impostos. E despois, cando teñamos un atisbo de recuperación, ese aparte que o sector ten que madurar moito, é dicir, que non se lle ocurría a ningún labrador encher a presa de auga e o primeiro día abrila e botala polo rejo abaixo. Non, tiña aquelas fincas para regar, non? E o sector ten que ser madurar algo en ese sentido, e decir, oye, nada vale que hoxe tiñamos aquí a auga e a botemos polo... Non, hai que dosificar. Temos que respetar tamaños, temos que respetar cuotas para poder vivir todo o ano. Porque se todo canto fixemos e o comemos en un mes ou 2, que pasa? Primeiro, caen os prezos, saturas o mercado e ao mesmo tempo estaste automatando. Podemos resumir que no sector falta o sentido empresarial da xestión dos recursos e da súa profesión tamén, porque o de que isto é de todos e non é meu non o aprecias, pero o que falta un pouco a mellor é o compromiso de decir, oye, pois mira, por un exemplo, non? E agora mesmo abreuse a veda de calquera especie. Sí, acabamos de abrir hai unha semana a do centolo, veña. Temos unha cuota X, non? Sí. Unha cuota X. E eu coido que non debía haber ningún das forzas de seguridade do Estado, nin inspección pesqueira, nin ninguén debería vir a dicirnos o que temos que traer ou non traer. Nós mesmos se dicir, oi, se mira un compañeiro, que o primeiro día se trae todo para a terra, ovadas sin ovadas, aquilo outro, e aí quieto. Este é o millo do hórreo para todo o ano. Non lle boto todas as galiñas hoxe, que despois morren galiñas e morren jalos de fame. Non. Isto hai que repartir. Aí temos que ir collendo madurez. E despois, claro, as administracións, eu creo que tiñamos que ter, a veces, moita terapia de grupo. E falar máis e recoñecer o que temos. Que un ben de todos, pero temos certo privilexio os que vivimos del. Oyes, hai que tamén a veces dicirlle, porque 50 anos de mar, e pregúntame ti agora a mí, desde que desoba unha faneca hasta que chegue aos 20 centímetros de comercialización, canto tempo ten que pasar? Non che sabría decir. Saber o que costa chegar aí. É que miras un bogavante, ou un lumbrijante, como lle chamamos nós, de 5 ou 6 kilos, unha peza bonita, tal. Cantos anos ten? É máis vello que a mí. Iso é o que temos que saber. Valorar. O respeto. E despois, as distintas administracións tamén teñen que respetarnos. Nós formamos parte da cultura deste pueblo. Galicia non sería Galicia, se non era mariñeiros nin mar. Que non nos quiten dun plumazo. Corremos peligros de todo tipo. Ahora, nós non estamos... Ahora vou entrar na energía eólica. Non estamos en contra das renovables, todo o contrario.
Si nós o que queremos é que as nosas aguas e todo o medio ambiente cada vez este máis limpo, porque vai ser ben para nós, non? Ahora mismo, en Caladoiros, querense poñer aí, en bancos, en onde se traballaba, querense poñer aí uns animales, unhas bestias, chamaríalle Don Quijote. Estivemos en Portugal mirando aqueles tres que hai ali, e non nada comparado co que queren meter aquí, e isto asusta, sin saber a repercusión que pode ter no sentido migratorio, no cambio da dinámica do litoral, dos movimentos das aguas e de todo o que quieras. Nós o que queremos é estudios profundos, que saibamos que cando se fai unha vacuna, primeiro hai que experimentar co ela, hai que facer as probas e hai que saber se vai ser perxudicial ou beneficiosa, verdad? Cantas se descartarían? E este é o mesmo, non é dicir chegar. Nós vivimos, estamos nun punto privilegiado. Galicia está nun punto privilegiado, pero tamén está nun punto complicado. Somos unha esquina de dous mares, en donde convergen corrientes dun lado, corrientes do outro, sentido migratorio dun lado e sentido migratorio do outro. Iso é unha riqueza maravillosa. Quen me di a min que se lle meto aquí... O Cantábrico e o Atlántico. Se lle meto aquí un megaparque eólico e outro aquí abaixo, desde a Guarda para arriba hasta Olla, este sentido migratorio faime isto. Nadie o estudiou. E eu sempre poño de comparación. Eu sempre comparo, mira, todos os ruídos, as vibracións, as corrientes estáticas, dinámicas e todo tipo de corrientes que hai no mar, multiplícase por 20. Eu sempre lle digo a todos que fagan esta proba. Os que teñan bañeira na casa, ti métete na bañeira, sumérgete nela, e dille a calquera da túa familia que vaya a parte máis alonsada da casa e que toque unha parede. Ti vas a escoitala, sumerxido na bañeira. Se quitas a cabeza para fora, se non a escoitas. E no mar, esas propagacións de todo, esas vibracións de todos eses animales aí chirriando todo o día, que o absorbe, que non absorbe, pode ser nocivo. Non digamos que o sexa, aunque hai estudios que o demostran, pero os estudios a veces fazse dependendo quen se encargue. E digo que, bueno, este sector está absorbendo moitas cousas. Despois hai outras cousas, mira, falamos moito do plan xeral, non, o saneamento integral. E todos os concellos que se poñan ao loro. Por que? Antes, todo canto generábamos, que na miña casa lavábamos, con perdón de la expresión, non podo dicilo, non? A cara máis o cuco, mismo xabón, e a veces a roupa, e non generabas nin químicos, nin outro tipo de nada, calquera familia genera un montón. Iso todo vai ás depuradoras. Antes, pois mira, iba un sumidoiro, unha esterqueira que despois comía a terra, non? E hoxe non. Hoxe vai unha depuradora que no 90% dos casos algunhas teñen moitos fallos. Están aí, para velo. Hai que correxilos, pero mentras están fallando. Todo eso converge no noso medio. Eso. Que a modificación do sustrato que hai. Amando home, é amando home. É o que che dicía antes. Estamos en tempo de correxir amando home, señor Rosas. O que aportamos nós negativamente. Me encanta este tipo de reflexións e ademais que son das que lóxicamente están aí. Esperemos que estén por pouco tempo, pero van a estar aí e xa levan tempo connosco, ojalá se corrixan. Pero por unha cuestión de tempo, isto é televisión e temos que acabar así. Pero antes, quero que me fale da Navidad, quero que me fale do mes que ven, que é un dos meses
máis esperados e dos máis digamos que desexados polo sector do mar. E como se presenta, entre elas que me falaba vostede das capturas do centolo, pero no que levamos de ano, según a Xunta, se capturaron, no que levamos de ano, 236 toneladas desta especie por un valor de 2,7 millóns de euros. Bueno, non sei como están estas rías e non sei que datos ten vostede ou que sensacións, porque ao mellor os datos non os ten ao día. A ver, obviamente, se tuvera os datos de todo, non sería José Manuel Rosas, sería unha computadora, non? Pero vouche dicir que eu voume a basear no que é a miña lonxa, non? Se os comparamos os datos deste ano cos do ano pasado, pois non son moi diferentes, porque o ano pasado tamén foi nefasta a campaña. Pero se os comparamos con de hai 2 anos, pois andamos pola metade. Entonces, e falámosme do Nadal. Mira, todas as tristuras no Nadal se van. O Nadal é así. É un mes de acercamento, un mes de hermandad, un mes de familia, un mes de unión, un mes de regalos, un mes de aquilo. Hasta na máis humilde, na casiña máis humilde, sempre hai un pratiño de marisco encima da mesa, e esperemos que non falte, pero este ano vai a estar cariño, vai a estar caro. Porque, volvo a repetir, cando a Illa de Arousa collía toneladas de camarón e agora colle kilos, e claro. Como valora a experiencia esta de poñer as nasas nas bateas? E, a ver, todo que sexa buscar unha alternativa, a ver, como non, claro que eu valoro, ben? Home, se me dixeras, como valoras ti que os camaróns se maten a cañonazos? Xa che diría ahora mismo que non, pero é un modo moi selectivo de pescar, é un número determinado, isto está regulado por un plan de explotación, e eses son os camiños, eses plans de explotación. Hai que mirar o que producimos, o que somos capaces de quitar, para que isto perdure no tempo, e todas estas iniciativas son boas. Rematamos, temos que rematar, señor Rosas, patrón e presidente, co que vostede queira, un mensaxe ao sector, á población, o Nadal, o que queira. Bueno, eu quixera primeiro un mensaxe á cidadanía, non? Que aposten pola marca Galicia, que aposten polos nosos produtos, que a nova lei de seguridade alimentaria que persiga os enganos, porque se está vendendo tamén moito ao amparo da marca Galicia, hai que dicilo, e que consuman peixe, que consuman marisco, estarán consumindo a proteína máis sana. E despois que nos entendan, a veces nas nosas loitas, que son loitas pola supervivencia, e non tan só pola supervivencia de un sector, pola supervivencia da cultura. E de todo o conxunto. Mariñeira de Galicia. E bueno, eu xa estou cun pé no estribo, veñen tempos duros pois que veñen atrás. Sería unha pena inmensa que perdéramos parte da nosa cultura, pois por non apostar un pouquiño máis por todo isto. Que non ocorra eso, senón ao revés, que melloremos. Señor José Manuel Rosas, presidente da Federación Provincial de Cofradías da Provincia de Pontevedra e patrón maior de Bueu, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. E lle agradezco moito este tipo de reflexións, que esta semente que crezca neste tipo de reflexións que serán boas para todos. Un placer para min estar aquí. Xa é a primeira vez que estou, e espero que algún outro día teñamos así tamén a oportunidade de charlar, claro. E ao mesmo tempo de poñer unha radiografía de como está indo o noso sector.
Pois isto foi todo o que nos dou de si esta edición de Falemos co presidente da Federación Provincial de Cofradías, co señor José Manuel Rosas, e con Julio García Comesaña, viceportavoz do Grupo Parlamentario do Partido Popular no Parlamento de Galicia. Así que moitas gracias por estar aí, hasta a semana que ven, que será máis e mellor se é posible. Moi boa noite, saúdos, gracias. Programa ofrecido por A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano.